A superficie, o noso monte, en este momento, temos 150 hectáreas de forestal e aproximadamente outras 150 hectáreas en rede Natura. E, bueno, pois o uso tradicional do monte pois é a explotación madeireira. Tuvemos tamén explotando o recurso da resina. E despois, bueno, pois no apartado de financiación, pois é moi importante os alugueres de terrenos a bodegas de aquí da comarca de Albariño e no espacio natural no que estamos ahora mismo, pois temos un convenio con unha empresa que ten gando e a cambio simplemente da limpeza e mantenimento das illas. Antiguamente, todos os veciños da parroquia de San Miguel e Pías que tiñan vaca como nas súas casas, unha vaca, dúas vacas, tradicionalmente cruzaban o río pola mañán para pastar na ribeira. Elas solas estaban aí todo o día e pola tarde regresaban prácticamente elas solas ás súas casas. Bueno, pois eso foi evolucionando, o gando en casa foi desaparecendo e agora eso se foi sustituindo por esta empresa que ten unha cantidad importante de gando e están agora pois facendo a limpeza e mantenimento das illas que nos pertenecen. Como sabedes, todas as comunidades montes, sobre todo, máis no noso caso, que estamos certificados, pois temos un plan de ordenación, que é o que temos que respetar a milímetro. Entonces, todo o que está en ese plan de ordenación, pois é o que marca un pouco a trayectoria do que hai que facer, das zonas que hai que facer rareo, das zonas que hai que facer cortas, das zonas onde hai que facer podas, etcétera, etcétera. Estamos ahora pendientes de aumentar no recurso natural da resina, que nos parece un tema moi interesante a nivel económico e, sobre todo, a nivel de mantenimento do monte, porque a recollida de resina nos permite ou nos obliga a ter o monte limpo. E tamén temos unha parte alugada a un apicultor, bueno, que ten en dous puntos diferentes do monte, ten abellas pois, para facilitar polinización e eso. O sea, estamos moi orientados a mantenimento de o que é o medio ambiente e respeto á natureza, non? Ser comuneiro, para min, é preservar o medio e logo, bueno, pois é unha riqueza, Nós temos dous traballadores permanentemente que son daqui do pueblo e eu creo que hai potencial para máis. Somos xente dunha generación xa estamos todos xa a punto de bueno, ou jubilados, prejubilados e vemos que hai unha carencia de xente nova no monte, nas xuntas rectoras e nas comunidades. Entonces, bueno, eu creo que é unha cousa bonita para xente nova que se vayan incorporando e que se vayan involucrando en este proxecto que creo que é moi interesante.